Benvidos. Acordoulles escribir as anécdotas lingüísticas que nos queiran contar. Sería interesante coñecelas. Seguro que dos nenos que hai pola casa hai un cento delas. Hoxe imos ir á cidade da Coruña e primeiro queremos saber que significa o nome da cidade e despois que é o que están cocendo os profesores e os alumnos do Centro Ángel Casal. Di Alfonso X que Hércules fundou a cidade que chamou Cruña co nome da muller que foi o seu primeiro habitante. É mágoa que estas lerias non poidan ser certas. Clunia é topónimo celta. Unha Clunia celtibérica é hoxe Coruña del Conde, en Burgos. Hai nos Alpes unha Clunia que ten cerca un Brigantium, nome que tamén ten moito que ver ca nosa Clunia ou Coruña. Outro nome de zona é o Cluny francés, antigo Cluniacus. De Clunia teríamos hoxe Chuña por evolución regular do grupo inicial CL, como de clamare temos chamar. Por tanto, Clunia tivo que pasar moi cedo á forma medieval Crunia, actual Cruña, ademais de ceder paso ao medieval Curunia, base do actual A Coruña. O uso do artigo a parece indicar que o significado de Crunia aínda era entendido en datas xa latinas e galegas. Con que significado? Hai hipóteses ás galla. Podería significar a matogueira, a cuiña ou quizáis o prado, o lameiro. Ben falado. A idea naceu xa hai varios anos atrás, vendo a necesidade que había de que nos ordenadores utilizáramos o galego de forma adecuada, ¿no? Entonces plantéase a necesidade de buscar ferramentas que facilitaran ou que permitiran o uso do galego nese medio novo que era os ordenadores, ¿no? O tipo de ferramentas que podemos atopar, agrupámolas basicamente en tres grupos, ¿no? Temos programas que están xa dentro do propio CD. Temos outro grupo moi importante que é direccións de internet que nós consideramos de utilidade. Pinchando sobre esa dirección, automáticamente nos aparecería o recurso ao que nós queremos ligarnos e que nos parece de interés, ¿no? Nada máis que empezamos polo instituto a circular aquelas elementales ferramentas que había, eu dime conta que había unha demanda importante entre aqueles profesores, por exemplo, que estaban interesados en realizar traballos ou apuntes en galego, e tamén entre os alumnos que necesitan ou requiren destas ferramentas para realizar os seus traballos diarios. Darvos as gracias por difundir a nosa lingua e os, digamos, os contidos, porque ao fin de contas o que nos interesa é a difusión do medio, ¿no? Entonces, pois nada, agradecervos a vosa presencia aquí, nada máis. Cal é o animal que garda a casa? Can. A un conxunto de roupa formado por unha chaqueta e un pantalón ou unha saia, como lle chamamos? Traxe. Sonche unhas luciñas que alumean no ceo pola noite. Estelas. Ves como sabes? A Coruña corre nos ditos galegos como a sede tradicional do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que ao longo da historia tivo diferentes nomes. De maneira que cando queremos dicir que un conflito xurídico se vai resolver mediante negociación, dise, non ha de chegar a cousa á Coruña. Pola contra, cando alguén quere dicir que está disposto a preitear coste o que coste, di, aínda que chegue a cousa á Coruña. Vostedes saben que cando chove dá o sol, dice que anda o demo por Ferrol ou por Friol. Pois a Coruña sai nun dito destes. Dice que cando chove e hai lúa, anda o demo pola Cruña. Ata outro día.